No ano 2021, o Departamento de Servizos Sociais da Pobra poñía en marcha o programa Enraizando, de acompañamento persoal e familiar a persoas con problemas de saúde mental ou adiccións. Dende aquela foi evolucionando, converténdose nun servizo moito máis especializado nas necesidades de cada usuario. A colaboración económica da Deputación da Coruña permitiu, a partir do mes de setembro, ampliar o número de horas de asistencia, así como de profesionais. Este programa o leva adiante a cooperativa Enraizando e hoxe de que vos vimos a falar é que xa dende setembro, estes últimos meses do ano, é un programa que está financiado pola Diputación da Coruña a través dunha subvención que lle dou a propia cooperativa Enraizando, e iso o que serve para ampliar horas, para dar máis servicio o que son a máis persoas e familias que así o precisen, e tamén para ampliar persoal, porque a partir de setembro pois contamos xa ca colaboración de Laura, que é a psicóloga que formou parte desta cooperativa. Ademais da asistencia a persoas en situación de vulnerabilidade, o programa comezou a promover grupos de apoio a través de actividades terapéuticas co fin de favorecer a integración. Este traballo faise en entornos naturais, procúrase dar unha asistencia a este tipo de persoas pois en lugares onde o requiran, non? Como por exemplo o tipo de asistencia que se dá pois máis pois pode ter un carácter máis burocrático, administrativo, tamén máis instrumental, non? Pois en axuda en cousas do día a día, dende tamén un acompañamento pois máis emocional, non? Ou con un carácter máis psicoterapéutico. Dende a semana pasada tamén estamos promovendo grupos de apoio a través de actividades terapéuticas como é o yoga, porque consideramos que é importante integrar a estas persoas que estamos asistindo, pero co resto da comunidade. Polo tanto, esta actividade pois ten un carácter gratuito, nos ceden pois un espacio que é na Cofradía da Porba do Caramiñal, o Concello a través de servicios sociais. Na actualidade, o programa dá servizo a 15 usuarios en toda a comarca do Barbanza, asistidos pola psicóloga e 2 educadores sociais.